seguras sen ser agredidas. Paramos para que paren os feminicidios. Se as nosas vidas non valen nada, produzan a vida sen nós. Eu paro porque moitas de nós o amor les gusta a vida. Basta de feminicidios e travesticidios. Eu paro porque teño un contrato a tempo parcial e unhas horas semanais que están mal pagadas. Basta de precarización laboral. Eu paro porque tiven que abortar soa, nun baño, sen axuda médica. Aborto legal, libre e gratuito. Eu paro porque estou moi, pero que moi farta de que a Igrexa me diga o que teño que facer e porque a miña filla teña que estudar obrigada religión na escola e lle conta no expediente. Separación Igrexa-Estado. Eu paro por todas as mulleres traídas a este país como escravas sexuais e porque elas teñen medo a falar. Non a trata. Eu paro polo medo que sentan as mulleres que chegan dende outros países ata para ir ao hospital cando están enfermas. Basta de persecucións a inmigrantes. Eu paro porque despois de estar traballando toda a vida teño dereito a unha xubilación digna. Xubilación para as amas de casa. Eu paro porque estou farta de cobrar menos que eles polo mesmo traballo. Igual traballo, igual salario. Eu paro por todas as mulleres que senten medo na súa casa. Orzamentos suficientes para programas de prevención da violencia contra as mulleres e protección das vítimas. Paro porque quero aumento de permisos de maternidade e paternidade. Eu paro porque estou farta de facer as cousas da casa soa. Socialización das tarefas domésticas e do cuidado. Eu paro porque quero orzamentos suficientes para a educación nas escolas. Eu paro porque quero ir por a rúa sin temor a unha agresión.
meu irmán dependente, pero non teño por que hipotecar a miña vida para coidalo. Axudas suficientes a dependentes e a persoas cuidadoras. Eu paro e colgo o meu mandín porque quero que o terrorismo machista sexa cuestión de Estado. Nos paramos e convidamos tamén a facelo con nós. Nos paramos! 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 Nos paramos, nos paramos, nos paramos, nos paramos, nos paramos, nos paramos. Bueno, moitísimas gracias a todas e todos por estar neste acto, por axudarnos a celebrar loitando o día 8 de marzo. Agora vamos a entregar en rexistro do Concello as firmas que recollimos, que ainda estades atentos se alguén quere firmar, en contra de que se lle dea o premio Clara Campo Amor a un home. Recollemos